Bueno, pois estamos aquí na Coruña para falar dos orzamentos da Xunta de Galicia na nosa cidade, na zona metropolitana. Bueno, a medida estrela dos orzamentos é a baixada de impostos aos ricos, 16 millóns de euros que se regalan a xente que, bueno, probablemente en vez de comprar un BMW X5 agora vai poder comprar un BMW X6. Pero iso despois ten consecuencias sociais, consecuencias económicas. A situación dos orzamentos na cidade da Coruña é flagrante. Outro día o portavoz municipal decía que eran exiguos. Pareceme que foi moi suave. Realmente son escandalosos. Só o 3% do que a Xunta de Galicia inviste nas 7 cidades de Galicia veñe para a Coruña. 4 millóns de euros de un total de 142. Parece que non hai necesidades en Galicia. Parece que non é necesario reformar integralmente, por exemplo, o Colexio Curres Enríquez. Sí, despois, por exemplo, o Centro de Saúde de Santa Lucía, que aí quedou. A rexeneración da Ría do Burgo, que está aprobado o informe medioambiental xa hai tempo, nada. Un amigo que era de Madrid, que leva 30 anos aquí, me decía, cando viñen aquí falaban de a rexeneración da Ría do Burgo e siguen falando da rexeneración da Ría do Burgo e non aparece. Despois centros como centros da Consellería de Política Social, de axuda a dependentes, o sea, o CAPD de Coruña, que está a estrutura casi caéndose, non hai nin sequera aparcadoiro para persoal nin para familiares, o centro de Oleiros de maiores que tamén, e despois centros de ensino, o sea, centros de ensino, por exemplo, os comedores, o sea, a Consellería prometeu a ampliación dos comedores, 0 euros para comedores escolares. Parece que en Coruña non hai problemas de vivenda, 0 euros para vivendas sociais na Coruña. E, bueno, viñemos hoxe aquí á estación de San Cristóbal porque isto é o asunto máis flagrante. Invístense millóns de euros en todas as capitais de Galicia para as estacións intermodais e na Coruña 340.000 euros dun orzamento de 26 millóns. É unha verdadeira tomadura de pelo. Este 3% de inversión na cidade da Coruña parece un castigo. O Partido Popular sigue castigando a cidade de Coruña por non votar o que debe, por dar no seu día o goberno ás mareas e por non darlle o goberno a señora Mato. Bueno, parece que a señora Mato non lle pareceu ben e estas son as consecuencias. Unos orzamentos de miseria para a cidade da Coruña. Vivendas de promoción pública que non hai, nestes últimos tempos non hai, é prácticamente inexistente. Por exemplo, no Concello de Oleiros, que é un concello grande, está habendo moita construción, pero nada de vivenda de promoción pública, como ocurre no resto, casi, no resto dos sitios, non? Pero é unha necesidade tamén grande da promoción últimamente, da promoción de vivenda pública que é inexistente.